O Concello de Porto do Son traballa para poñer a disposición de Sanidade os terreos que albergarán o novo centro de saúde. Un dos proxectos futuros que se desenvolverán en Porto do Son é a construción do novo centro de saúde. O Goberno local traballa para poñer a disposición da Consellería de Sanidade os terreos nos que se levantará o novo ambulatorio. Tiñamos un problema aí porque non temos o inventario de bens municipales. Estábamos en colaboración co notario, que a verdade que nos está botando unha man aí grande, xunto co registro da propiedade. Conseguimos un documento antigo, donde xa aquí onde queremos facer o centro de saúde, pois que é a propiedade nosa, porque, bueno, nós temos que poñer os terrenos a disposición. Eso xa está arreglado. Vámoslo a levar no próximo pleno ordinario, a ver se nos dá tempo xa para que facer un pouco a unión de dúas parcelas que temos aquí, para ser capaces de poñerlle canto antes os terrenos a disposición da Consellería, porque, bueno, sabedes que tiñamos varias alternativas, que o edificio que compramos, que non lle gustou o Sergas, e agora vamos a poñer este, o que leva unha actuación moi importante e singular. Porque tamén se quere recuperar a Alameda que estaba entre a Casa da Cultura e a Casa do Concello. E nada, vai avanzando, e ademais agora xa que temos outro técnico, xa se pode meter casi ao 100% a arquitecta municipal para que canto antes lle podamos poñer os terrenos a disposición da Consellería de Sanidade e dalle para canto antes mellor. Unha vez os terreos estean a disposición da Consellería de Sanidade, será o departamento o que se encargue de elaborar o proxecto e de licitar a obra. Xa tuvemos varias reunións e agora me comentaba a arquitecta que xa estuvo falando ca jefa de servicio que van ter unha reunión técnica entre eles un pouco para darlle todos os parámetros según a normativa que ten que cumplir os novos centros de saúde, non? Un pouco para adaptalo ao espacio que temos aquí ou adaptar o terreno a tipoloxía de construcción que temos que facer. E nada, xa lle dixen que canto antes o poderá facer mellor e ir avanzando en este proxecto que é tan importante para nós, máis que nada porque un pouco polas deficiencias que ten o centro de saúde vello, non? Que está metendo bastante humedad, a incomodidade que ten pois, na distribución e, bueno, pois, ser capaces de facelo e levarlo adiante canto antes. E apunta que unha vez Porto do Son conte co seu novo centro de saúde, o actual ambulatorio retirarase. Ademais é unha ruta de senderismo que temos entre a Capilla de Atalaya e a idea que temos en este momento é demolelo. E recuperar a contorna que, ademais, aquelas hortiñas que hai por ali, que vai por debaixo do pabillón polideportivo, vai hacia a ruta do Castro de Baroña, e non temos pensado e o que queremos é demolelo. Preparar así toda esa zona para incentivar a ruta de sendeirismo.